Ola, amigas e amigos. Sabedes unha cousa? Vou xogar un partido de fútbol coas miñas amigas. Sabedes quen arbitra? A que non o imaginades? Arbitra o Sonia! Ola, Sonia! Xa sei que arbitras o partido de fútbol coas miñas amigas. Sí, Xela, arbitro eu o partido, pero por que ris? Faime graza que sexas árbitra de fútbol. Pensei que somente te interesaban as bonecas vestidas de princesa. Ei, Sonia, que fas? Por que me quitas cartón amarelo? As xogadoras non se poden rir da árbitra. Pero que severa eres. Eu pensei que como andabas sempre xogando con bonecas, eras blandiña como un flan. Ei, Sonia, por que me sacas cartón vermello? Non podo rir. Ora, é a segunda vez que te ris da árbitra. Quedas expulsada. Somos os bolechas, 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 seis irmãs máis un can. Os bolechas. Sonia é árbitra de fútbol. Vindes ou que? O partido vai comezar. Espera un pouco, Carlos. Estamos no vestiario poñendo a camiseta. Imos darlle unha chosca. Braulio, ti xogas na defensa e eu na dianteira. Na miña portaría non meten un gol. Ei, vos non podedes xogar. Este é un xogo de maiores. Bótalles a pelota. Tomade, ide xogar ao corredor. Aquí están, campeonas do mundo. Campeonas, campeonas, oe, oe, oe. Ides levar unha chosca. Campeonas, campeonas, oe, Veña, oe. veña, o partido vai comezar. Eu tamén quero xogar. Ti aínda es pequena, vai xogar con Tatá e Chispa ao corredor. Veña, botade a bola! Eu tamén sei xogar o futbolín. Sonia, ti non sabes xutar, nin dar pases. Vai xogar ao corredor. Veña, botade a bola! Eu quero xogar. Que pesada. Eu quero xogar o futbolín. Está ben, xogas de árbitra. De árbitra? Pois a verdade é que vou buscar un chifre. Carlos, para que a pos de árbitra? Sonia non sabe o regulamento de fútbol. Antes de comezar o partido, imos sortear o campo. Sonia, non te poñas tan seria. Este non é un partido de verdade. Oh, a árbitra son eu e son a que manda no campo. Que pedides, cara ou cruz? Cara! Cruz. Cruz, cambiade de lado. Oi! Veña. Veña, Sonia, a subía xa ao comezo do partido. Veña, Peli, estás dormida. Coidado, Braulio, vai xa meter polo ángulo. Párame esta, Braulio. Vouche furar a barriga coa bola. Pili, tarxeta amarela. Sonia, o que fixen? Dixeches que lle idas furar a barriga a Braulio e non se pode usar a violencia no campo. Pero non era en serio. Continúa o partido. Campeonas, campeonas. Braulio! Oe, Braulio! Braulio, tragaches. Deixame a min na defensa. É que non se pode furar. Elas furan. Estás ti de porteiro, Carlos. Para de esta. Ponte machacar contra a rede. Pili, tarxeta vermella, fora do campo. Agora que dixen?
Dixeches que ías machacar a Carlos contra a rede e non se pode usar a violencia no campo. Oi. Sonia, pola túa culpa estamos perdendo o partido. Deixa de arbitrar e vai xogar con Tata e Chispa ao corredor. Carlos, tarxeta vermella. Fora do campo por insultar a árbitra. Puf. Veña, Loli, imos a rematar o partido ti e máis eu. E non lle fagas caso a esa pesada. É unha chula. Sí. Braulio e Loli, tarxeta vermella. Fora do campo por insultar a árbitra. E agora que dixemos? Braulio chamoume pesada e ti chula. Fora do campo. Pois non podedes xogar. Este é un xogo para maiores. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoita, amigos, témonos que presentar. Eu son Loli. Eu son Pili. Sonia. Braulio. Carlos e tamén